Máis de 80 maiores procedentes das residencias como os Milagres, o Carballiño, Castro Caldelas, Burela, a Milagrosa e as Gándaras en Lugo e a residencia de Monforte de Lemos compartiron hoxe unha xornada de encontro especial na Ribeira Sacra organizada pola Xunta de Galicia. O escenario, o embarcadoiro de Santo Estevo, onde comezou un paseo en catamarán organizado pola Consellería de Política Social e Igualdade, co obxectivo de fomentar o envellecemento activo e saudable, unha actividade que mestura natureza, lecer e saúde. Que es muy bonito, yo ya estuve hace 2 años también y está muy bien, sí. Tantos días, tanto tempo de coche. É moi montañoso isto. Sí, hombre, la primera vez que vengo aquí, pero es muy bonito, precioso esto, ¿viste? Muy lindo, me gusta mucho. Un día diferente para estes maiores que gozaron da paisaxe única da Ribeira Sacra a bordo dun catamarán. Risas, fotografías e moitas historias compartidas entre os participantes. Un encanto, precioso. Un paisaje estupendo. Despois, la variación de flora y bosque que hay aquí, muy bonito. Al encontrarnos varias personas, pues conversas unos con los otros y las costumbres que traen de otro sitio y así, y lo pasamos muy bien. Muy bien, me encanta, muy bonito. Merece la pena venir todos los días. Yo es la segunda vez, pero me gusta mucho. Un poco miedo, pero bueno, merece la pena. Neste sentido, o delegado territorial explicou que é necesario seguir impulsando medidas que fomenten un envellecemento activo e permitan aos maiores seguir participando en actividades que melloren a súa actividade cognitiva e física. Parabéns a esta iniciativa que parte de residencias de Ourense e de Lugo, que ten por obxecto ter unha xornada de convivencia, de que os nosos maiores teñan un envellecemento activo. Temos unha taxa de longevidade moi alta en Galicia, en Ourense concretamente, estamos a punto de ser unha zona azul. A Xunta aposta este tipo de iniciativas, promóveas, e é unha satisfacción comprobar o disfrute que supón para esta xente maior disfrutar un día de lecer, sair fora das súas residencias, e parabéns ás directoras por este evento, esta organización que merece todo o noso apoio. Moitas gracias. Unha aposta da Xunta pola calidade de vida na terceira idade que tamén inclúe programas como Benestar en Balnearios, Xuntos polo Nadal ou as actividades nos centros residenciais. Esta iniciativa xurdiu nunha xuntanza que tuvemos en Santiago, os directores e directoras das residencias. Xuntámonos a provincia de Ourense e de Lugo para aprobar esta iniciativa e creo que vai ser fructuosa e se pode repetir máis veces. Sacar un pouco da rutina a xente que vive nas residencias, que conozcan a outros residentes de outras residencias, como funcionan, un pouco eso, unha convivencia.